É que... Non sei, noto algo raro, está rara, anda co maletín ese, eu non sei que leva no maletín, pero eu estou moi preocupado. Perdón, que estaba falando cas do ballet por Xa, esto. Ai. Lola, Dime. tesme moi preocupado, temos que A falar. modo. Bueno, a ver, que pasa? Por que, Lo? Por que? A ver, Lola, onte quixen quedar contigo e non poideches. Bueno, onte non puiden, vaite acostumbrando, porque se non vivimos xuntos, que ainda non, pois... Bueno, é o que toca, toma nota. Bueno, pois, pero quedar podemos quedar igual, digo eu, non? A ver, onte eu non podía, vale? Xa, Eu non podía, onte non podía, podemos ver... Mira, xa nos vemos hoxe, podemos quedar mañá sábado, ou pasado domingo, podemos quedar mañá. Non, mañá non, que mañán teño adestramento. Ai, E eu adestramento, xa sabes que son Sagrado. deportista profesional e o adestramento non o perdono, No. Xa se me nota, non o perdono. E o domingo, mira, o domingo entre que hai misa, eu son católico, xa sabes, e repiten o lugar, e comeza o Malicia Noticias este, Sí. teño o domingo moi ocupado. Bueno, pois eu que hai, meu filliño, eu onte non podía quedar. Estaba Xa. ocupada porque tiña unha xuntanza. Xa, unha xuntanza. E que levas no maletín? Pero ti todo o queres saber tamén, De verdade que ti eres moi de... E unha xuntanza de que? No, a ver. A ver, mira, era Unha xuntanza de nada... Unha cea de Nadal non era, non. No. A ver, é unha xuntanza de... Que? A ver, de que? De tupper, unha xuntanza de tupper, unha de tupper golosos deses, de tupper. De tupper? Sí, que se organiza na casa. Ainda veño co maletín, estaba falando cas do ballet, señora, se algunha quere, unha xuntanza de tupper. Pois eso tiñas que avisarme, Lola. A ti. Home, pois que eu tamén tiño que renovar os tuppers, A ver, Que? Antón, a ver. Que? Unha xuntanza Sí, de tupper. que é sopa mulleres. A ver si así. Ala, sopa mulleres. Vaya discriminación, Vaya discriminación. Non, Pero vouche dicir unha cousa, Collou. Vouche dicir unha cousa. A cociña non é só cousa de mulleres, Home, aí está, ves? Ves como eles tamén queren, verdad? Home, logo. Claro que sí. A parte, mira, a min esas cousas de comer gustame moito, Bueno, de Que? comer... Que? Non había nada... Non había nada de comer, seguro que sí. A ver, Que? algunha cousa comestible hai, pero non sei si... Bueno, pues xa está. Pa seguinte apúntasme e listo, A ver, é que eu non sei se estas cousas xustas de comer, que traballo eu nas reunións, Sí. si a ti che gustarán, non sei. Dame a min así na Como cama. non me van gustar? Lola, sabes que eu son de moi bo dente, Son de bo dente, que a min tanto me ten carne como peixe, tanto me ten frío como quente, Pa seguinte apúntasme, xa está. Vou pa ali que a min o de comer gusta moito. Sí? Sí. Sí? Sí, a ver, que levan os tuppers estes? Que levan? Bueno, estades todos de testemunhas do que me insistiu. Pero non te preocupes, Vamos a ver o che que vou dices, verdad enseñar. que sí? Vamos botar unhas risas. Vamos a ver. Nas reunións de tupper que Sí. fago eu, por Sí. exemplo, A ver. practicamos e miramos o que podemos facer, por exemplo, cun cogombro, Con que? con un pepino en galego. Pepi, vale. É que agora hai unhas palabras, verdad? Con hombres, o que é? Ainda outro día. Que? No, sabes que ainda outro día no Galicia Noticias, dixeron, sabes que chamanlle aos baches? Chamanlle fochancas, Fochancas. Non me cambies de tema. Que dixeron, unha octosenaria caeu nunha fochanca. Eu asusteime, carallo. Dixen, a ver se igual pasa. Bueno, a ver, que? Non me cambies de tema, Sí. mira. Que? Por exemplo, a ti que se te ocurriría, porque algo que se che veña á cabeza vendo este pepino. Eu que sei, Lola, eu o pepino nunca os probei. Tería que probar. Bueno, hai outras cousas que non probaches, pero non vai a ser, todo hai que, Non vai a ser que? A ver, non sei como che digo, por exemplo, Sí. podemos lle botar lubricante. A ver, unha receita. Isto que é unha receita, non? A ver,
se lle pos algo, se acompañamos con marisco daquela así, verdad? Un bo lubricante, eso non se di que non, Me ca... Lubricante, Sí. cosai de sabores. De sabores, que sabor vai ter o lubricante, Lola? O lubricante saberá a marisco, a mar, a percebe, como moito, que sei. A ver, máis Sí. ideas, a ver se o vas pillando. Pepino con hombro, sí, Sí. a ver que che recorda, porque o Sí. mellor, mira, cenouras, Que- Ou, por exemplo, plátano banana. Vaya, Que che recorda todo isto? vaya teima che do vos cas verduras e cas froitas, Para, un momento. Non, esas juntanzas que vas ti, non será unha reunión encuberta de vegetarianas, non? Desas que só comen verde. No, porque Ahora levase moito eso, Debe ser xusto de vegetarianas, xusto, diche no gravo. Pois moi mal, Lola, moi mal, Que hai que comer de todo, Hai que comer carne tamén, hai que comer carne. No, carne xa me gustaría comer a min, o que pasa é que teño que conformarme con navizas. Xa. A ver, voucho explicar de outra maneira, porque así non hai que entenda. A ver, mira, Que? nós nestas reunións de tupper, Sí. pois practicamos con xoguetes. Ala, con xoguetes, a vosa idade con xoguetes, Que Lola, que faz con iso? A ver, home, que tes que ser un home do século XXI, Lola. Estes trebellos, Lola, que faz co micrófono de Galloso, por favor? No, que... Xa anda o pobre afónico e ti quitas o micrófono, vai ter que berrar máis aínda. Pero ti pensas que este é un micrófono? Que... Ti pensas que este é un micrófono? É logo que é, senón. Non sabes o que é? Mira como fai. Ai, Dios mío, asustáchelo! Que? Alabadinho, xa dime. Ai, non quere, ai, Dios! É que vai facer, Lola? Estropeas todo, que tocas? Ai, ponse nervioso. Está nervioso, Queres que che cante? A ver, voulle dar Lola, non é... Queres que che cante? Lola, que xa nos Polo coñecemos. micrófono. Que, Cántache polo micrófono. Carallo. Na man non para, Na man non para, vouche cantar. Lola. Vouche cantar. Estás ben, Lola. Vouche cantar, vale? Hasta el sueño engreído desde devorándote. Lola, estás ben, seguro? Devórame otra vez. Lola. Devórame otra vez.